Ola a todos e todas, benvidos ao primeiro episodio de Moci Radio, o podcast das Casas da Mocidade de Oleiros. Eu son Sheila, que estou nas Casas da Mocidade de Pedras, e estou coa miña compañeira Antía, que está en Portaberta. Tamén temos dúas compañeiras máis, que son Kenia e Rocío, que rotan entre unha casa e a outra, e o que queremos facer agora mesmo con este podcast é retomalo, porque xa existía anteriormente a Moci Radio, e vamos a explicarvos neste primeiro episodio que son as Casas da Mocidade. Xa sei que moitos de vos sabedes o que son, pero vamos a traervos novas agora mesmo. Ola, eu son Antía, estou na casa de Portabertas en Santa Cruz. Non sei se sabedes que en Oleiros existen dúas casas da mocidade. Unha que está na carretera de Perillo a Montrobe, que se chama Pedras, e outra que está aquí en Santa Cruz, que é a de Portaberta. Como empezamos este ano en decembro con un horario máis continuo, abrimos de luns a domingo con un horario en Portaberta de luns a xoves de 5 a 8, venres e sábado de 5 a 10 e domingos de 4 a 8. En Pedras ten un pouquiño máis de amplitude horaria, de luns a xoves como aquí, de 5 a 8, venres hasta as 11 de 5 a 11 da noite e sábados de 5 a 12 da noite. Os domingos temos o mesmo horario, que é de 4 a 8. Outra novidade que temos agora nas casas, a que si, Sheila? Pois é que os rapaces e rapazas de 12 anos poden vir. Anteriormente eran de 14 a 30 anos e este ano empezamos con esta novidade, donde a rapazada está super contenta, xa que os de 12, 13 poden vir. Bueno, nós somos as novas informadoras e dinamizadoras xuvenís desde decembro e unha das cousas que máis nos gusta destas casas da mocidade é que son espazos vivos. Que quere decir isto? Son espazos onde non temos actividades predefinidas. Sempre estamos abertos e dispostos a escoitar as vosas propostas para así facer tamén a nosa programación e facer realidade as suxerencias que vos tedes. Temos 3 formas nas casas da mocidade onde podedes decirnos as vosas suxerencias. Unha opción pode ser por Instagram, temos o que son historias destacadas e aí podedes deixar as ideas ou obradoiros que vos interesaría facer nun futuro. Tamén temos dentro das casas da mocidade, tanto en Pedras como en Portabertas, un buzón onde podedes deixar escrito a suxerencia ou idea que vos interesa ou incluso directamente nos lo podedes decir a nós. Estes meses, desde decembro, estuvemos facendo nas casas 3 días de obradoiros. Os mércores, os xoves e os venres sempre facemos un pequeño taller, un pequeño obradoiro. Poden ser de cociña, poden ser de xogos de mesa ou algún tipo de manualidade. En decembro fixemos galletas, fixemos tortitas e fixemos adornos do Nadal, tamén fixemos as normas tamén conxuntamente ca rapazada daqui das casas, pero o que notamos é que en decembro foi un mes moi floxiño en estas actividades, porque notamos que os rapaces e rapazas aínda non tiñan esa soltura, esa confianza en nós. No mes de xaneiro xa empezamos un pouquito máis punch. Fixemos uns obradoiros de cociña nos que tiñamos piruletas de xamón e queixo, magdalenas e tacos, e a afluencia foi un 10 total, moita xente tuvemos. E en manualidades fixemos cerámica, e a cerámica temos que volver a repetir porque foi un obradoiro tamén de 10. O dividimos en 3 etapas, que era moldeado, pintura e barnizado, e a verdade é que foi un gran acerto. E despois, os venres, tiñamos sempre un xogo de mesa. Xogamos o un, o doble e ao pobo dorme. E agora, en febreiro, pois como é un mes choqueiro, pois vamos a dedicarnos a eso, a adornos de entroido, a comidas típicas de entroido. Tamén como novidade, o fin de semana vamos a ter o meco. E o meco vai dicindo as cousas que teñen que facer todos os nosos usuarios para entrar nas casas. Vai ser divertido.
Bueno, como vos di a miña compañeira Antía, dentro das casas da mocidade durante a semana temos diferentes dinámicas. Como vos comentaba ela, os mércores, xoves e venres está máis dedicado a facer obradoiros, pero despois os luns e os martes está máis centrado no punto de información xuvenil. Isto quere decir que calqueira usuario ou usuaria, cando teña calqueira inquedanza sobre o que sexa, sobre traballos, sobre becas, sobre estudos, sobre viaxes, pois que se quere ir facer un interrail, sempre pode vir calquer día da semana, pero sobre todo os luns e martes está máis especializado en iso. Entón nos preguntas, os damos a información e sempre vos axudamos tamén a ensinarvos a buscala por vos mesmos. Tamén aquí nesta casa en Portaberta temos o que é a activación do carné xove. O carné xove é unha axuda que dá a Xunta ás persoas que ata os 30 anos. Isto te dá descontos en diferentes entidades, como por exemplo no cine, museos. Non sei se ti sabes algunha axuda máis e descontos que te fai o carné xove. Sí, tamén no tren, por exemplo, podes ir presentando o carné xove, tes unha axuda. No bus tamén se vas no bus, non o carné de xente nova. Se vas, por exemplo, a Lugo ou así, en viaxes longos, tamén te fan axudas. E despois, outra cousa que é moi importante do carné xove, que unha vez que activas, porque se non o activas non vale para nada, unha vez que activas o carné xove, tes o seguro de viaxes. E seguro de viaxes é por toda Europa. Sí, e entonces está moi ben porque é unha cousa menos que temos que pagar. Sí, interesante ter o carné xove porque eu utilizo e fai moitos descontos, a verdade. E outra cosa que queríamos falar tamén, porque quería eu poñer unha puntilla aí, que os días luns e martes, bueno, todos os días, non? Pero os luns e martes tamén podedes facer o uso dos ordenadores para estudar, para imprimir. Tamén temos unha sala de reunións para facer traballos. Vai ser unha cousa máis, por exemplo, as bibliotecas están moi ben ir a facer ali os estudios, pero aquí é unha cousa máis, podes falar, podes comer, e entonces animamos a todos e todas que veñan aquí os luns e martes e todos os días, vamos. E todos os días. Sí, tamén fotocopiar, que para min é algo bastante fundamental, é gratuito, vale? Se tedes algo que fotocopiar para clase ou para algo que querades, aquí é totalmente gratuito, tedes vos os propios ordenadores, a vosa propia impresora, e eso. Pois sí. Tamén outro tema de que queríamos falar é do voluntariado, porque sabemos que antiguamente tamén era un punto importante nestas casas e estamos empezando a retomar outra vez accións de voluntariado para ir a entidades e que entidades veñan aquí a falarnos delas e a darse a conocer. E entonces é unha cousa que tamén estamos aí dándolle caña. Si agora mesmo xa estamos falando con algunhas entidades e asociacións que iredes vendo na programación futura que temos, e dende aquí queremos facer un chamamento ás diferentes asociacións e entidades para decirlles máis que nada que teñen este espazo, contan con usuarios e usuarias e que nos estaríamos encantados de que veñan a facer obradoiros connosco. É algo que estamos moi interesadas agora mesmo e que xa estamos empezando a facer. Pois eso, nada, que todas as asociacións que hai aquí no Concello de Oleiros estades invitadas, todas aquelas que traballen con rapazada e que teñan algo que ver con eles. Tamén comentarvos que a información máis destacada e relevante sempre a subimos ás nosas redes sociais, a subimos a Instagram e Facebook. Vou vos deixar aquí o nome de como nos chamamos en Instagram e Facebook, que é Centro Mocidade Oleiros. Tamén os subimos na páxina do Concello de Oleiros e tamén os que seades do Concello poderedes ver nos paneis luminosos que hai pola rúa. Estas actividades son as que facemos pola semana. O fin de semana as casas son máis lúdicas. Veñen a xente para pasalo ben, para xogar, porque as casas teñen ping-pong, teñen futbolín, teñen billar, teñen dardos, teñen switch, teñen un simulador. E entonces o fin de semana sempre pois veñen máis a xogo libre. Tamén sempre intentamos propoñer unha actividade, un xogo dirixido, como un torneo,
cine, xogos de mesa, pero o fin de semana ou veñen tamén a cociñar, facer pizzas e cousas así, porque a cociña tamén deixamos que se use os fins de semana para que fagan así as súas merendolas. E nada máis, a afluencia dos findes é espectacular, moito máis, máis lúdica, máis libre e estamos tendo unha afluencia moi boa. Esperemos que continúe. Bueno, agora imos a continuar facéndolle algunhas preguntiñas aos nosos usuarios e usuarias a ver canto coñecen a Casa da Mocidade. Bueno, chicos e chicas, a primeira pregunta que vos vou facer é como coñecechedes a Casa das Mocidades? Bueno, bos días, boas noites, máis ben. Son Pablo. A miña experiencia é un pouco extensa, la verdad. Primeiro, en torno ao febreiro do ano pasado, viña aquí cunhos amigos. Só xogaba a xogos de mesa. Pero nestos días, o sea, me dijeron, oye, vamos ao centro de mocidade. E eu iba coas ideas de que solo había xogos de mesa. Pero entro e es que resulta que hai billar, ping-pong, futbolín, tamén hai videoxogos, hai switches, ordenadores. E a verdade, o que a mí me gusta máis son os dardos, la verdad. Eu me quedei con eso do primer día. Do primer día que sabía que existía. Bueno. Moi ben. E ti, como coñeciches a casa? Pois eu a coñecín gracias a que en 2025, en xuño de 2025, cheguei a un centro de menores, ali que está aquí al lado, está aquí en Santa Cruz, pois falando e tal, comentaronme as cousas que había por aquí, porque eu non coñecía moito, e despois diso comentaronme o de aquí, o de mocidade e tal. Eu xa coñecían de antes, a de Perillo, porque xa había ido ali con meus amigos e tal, pero cando vin a esta, tamén falei con meus amigos de vir e tal, e viñen por primeira vez fai un tempo, fai como 3-4 meses, unha cousa así. E pois nada, pareceme moi ben, gustoume todo moito, e por iso empezando a vir máis e tal, pero a coñecín principalmente por iso. Ah, genial. E vos, chicas, como coñecechedes a casa? Pois eu o ano pasado, como a Pablo, pero foi en verano, en xuño tamén. Vine a xogar aos dardos, pois eu pensaba que só había dardos, pero había máis cousas, como o futbolín, tamén había ordenadores, que eso me flipa. Pois me quedei moi impresionada e sempre voy a venir. Moi ben. E cando vides máis? Cando vides máis a menudo? Pola semana? Polo fin de semana? Eu polo venres e pola fin de semana. Moi ben. Claro. Ti? E Pablete? Eu, a verdade é que viñe poucos días, pero por ahora son máis de plan de venres, dardos, estar aquí un pouco, disfrutar, bueno. E el? Pois eu polos venres, pola fin de semana, porque pola semana sou ocupado e tal. Claro. Perdona, e ti como te chamabas? Que non te Xavier, moi ben. Pois nada, que máis podemos preguntar, Xei? Que, bueno, Pablete son os dardos e a ti os ordenadores. A ti que é o que máis che gusta da Casa da Mocidade? Eu diría que o billar ou futbolín ou cousas así, porque son cousas que xogo con meus amigos. Claro. E tal, a ver, tamén nos ordenadores tamén podemos xogar con os meus amigos e tal, pero principalmente o billar porque lo pasamos mejor entre todos. Claro, un xogo tradicional e o simulador. Utilizades o simulador algunha aquí? Sí, temos unha competición e todo. Pero vou gañando, así que ben. Ah, bueno, genial. Bueno, todo é perfecto. Bueno, non sei se hai algún que queira falar tamén. Alguén máis quere falar? Vale, podes contarnos algunha anécdota que che pasara aquí na Casa das Mocidades? Ou o que queiras ti?
Eu son vin 2 días. Bueno, Pois... E a impresión desos 2 días, que tal? Pois eu non sabía, o sea, porque eu o coñecín porque mi madre venía aquí co seu traballo, porque traballa con nenos con discapacidade funcional, viña aquí. E outro día vin con unha amiga e non sabía que había tantas cousas. Estades flipando, non? Sí. Bueno, pois entonces estamos super contentas de que veñades, de que coñecedes o espacio e de que repitades. Eso é moi importante, a que sí? exacto, sí. Isto é un espazo para vos, vale? É o que falábamos tamén neste podcast. Entón, isto está sempre para todos vosotros e sempre vamos a intentar facer o que vos guste. Vale, pois hasta aquí o primeiro episodio de Emoci Radio. Bicos a todos.